Ribeira presenta a novena edición do Xuño da Cultura e as Artes. Máis de 50 entidades colaboran co Concello na programación das actividades que haberá todos os días do mes. No día de hoxe, a Concellería de Cultura de Ribeira presentou a novena edición do Xuño da Cultura e as Artes. Nesta iniciativa colaborarán máis de 50 entidades e asociacións para levar a cabo diferentes actividades ao longo do mes, que este ano contará todos os días con algunha. A máis próxima será a Romaría Celtista, que se celebrará este sábado no Merendeiro de Coroso e que contará coa volta da Orquesta Platinum. Vai a ter lugar a celebración da Festa das Peñas Celtistas, que se vai realizar este ano aquí en Ribeira e vai a ser na esplanada anexa ao Merendeiro de Coroso. E tamén o Concello quixo participar nun evento que vai a traer a moitísima xente de todos os lados da nosa comunidade autónoma, e na que ademais nos alegramos de decir que a Orquesta Platinum vai a volver a tocar, e ademais, como non podía ser de outro xeito, nos queríamos que o seu estreno de novo fora na súa casa, que é Ribeira. Polo tanto, dende aquí, invitar tamén e convidar a toda a veciñanza que logo desa romería que vai dedicada máis ben a todos os celtistas, que pola tarde-noite van a ter a nosa orquesta, a Orquesta Platinum, tocando ali para toda a veciñanza en xeral, ademais de outros moitos grupos de música. Así mesmo, este mércores xa comezan os concertos no Conservatorio Municipal e o sábado terá lugar unha charla sobre a sexualidade para persoas adultas. Recordarvos que este mércores xa comezan os concertos do Conservatorio de Ribeira de todos os mércoles, serán, empezamos o día 1, e o día 22, o día da música, será un concerto na Praza do Sol, na Praza do Porto do Sol, que o día 4 temos un sábado completo, ese día teremos no Lustre Rivas unha charla de sexualidade a cargo de Martínez González Veiga, que será A sexualidade non ten idade, que é unha charla para persoas adultas. Estades todos convidados. O Concello tamén volta a colaborar coas parroquias e as comisións de festas. Este sábado, domingo e luns terán lugar as festas de guía coa actuación de diferentes DJs e co combo dominicano o luns. Cabe destacar tamén que imos colaborar xa durante este mes de xuño coas comisións de festas de Carreira, de Castiñeiras, de Palmeira e de Artes, xa en parte coas súas festas patronais e outras que van celebrar o San Xoán como habitual que en Castiñeiras e en Palmeira. Engadir que o acto institucional de clausura deste programa terá lugar o xoves 30 de xuño ás 9 da noite, que contará cunha actuación da Coral Municipal en a que dali trataremos de que estén a maior parte dos representantes do tecido asociativo que van a participar neste programa para agradecerlles en primeira persoa ese esforzo que van a facer traballando a prol da cultura de Ribeira, non? Desde a Concellería de Cultura de Ribeira agradeceron a máis de 50 entidades que colaboran neste Xuño da Cultura e Arte e a todo o tecido asociativo que tan bo traballo realiza ao longo de todo o ano.